Pois eu dixen, pois algo tradicional ten que estar presente. Así que imos con este último que é o, bueno, conxunto Orixe Nocturna, porque non é un vestido, pero que non lo presente Jorge de Álvarez, que é o seu deseñador. Buenas. Que tal, Jorge? Moi ben. Bueno, dixeno ben, non? Inspirado no traxe tradicional galego. Foi un poquinho que falamos. A miña esencia, ao final, o traxe tradicional, a raíz, darlle un pouco o que é o tema da tradición. Perdona que te diga, al haber visto a Jorge y a su ropa, me he acordado de que había un grupo, Tanxugueiras, que hicieron... Y no solamente las conozco, sino que eran de mis favoritas el año que se presentaron. Non contaba con que Viviana, pois sí que soupera de min. Entonces sí que foi como unha sorpresa gratificante. Eso se convirtió en un poco en un escaparate de lo que son los diseñadores que tratan de reivindicar un poco sus raíces. Sí. Que afortunadamente cada vez hay un poquito más, pero sigo pensando que estamos necesitados, escasos de gente que reivindique la tradición, la cultura. Pois eu creo que se lle gustou o traxe de Tanxugueiras no Benidorm Fest, este vai lle gustar, porque é un pouco a liña... un remix. É como un remix, non? Sí. Pois vamos ver ese resumen primeiro e a ver que che parece. Estate moi atenta, que ao ser negro perdense de detalles, Vivi. O diseño que preparei para ti, Viviana, mestura tradición e vanguarda. A chaqueta curta e o pantalón de silueta palazo están inspirados no traxe de gala tradicional galego. Dúas pezas de alta costura para un estilismo que non entende de xéneros. ¡Ay! ¡Qué cortito se me ha hecho! Bueno, que é o primeiro vídeo, pero é para... Bueno, primeiro, que non é un vestido, é un pantalón e unha chaqueta. Sí, porque así tamén reivindico un pouco o que na tradición galega, pois que o home leve falda e a muller leve pantalón, pois eso tamén é un punto a favor. Claro. Sí, de que la prenda non esté Sí, que non sexualizada. teña género nin nada. E despois fixen en negro porque como o negro é o, bueno, a miña marca, a miña esencia, todo o que é en negro, a xente pregunta por que fago en negro e a verdad, pois é o que máis me gusta. Como que viste máis, non sei se me entendedes. Sí, sí, sí. O sea, yo tengo un defecto, por ejemplo, con el negro, y es que muchas veces me pasa como a ti, siempre elijo negro. Sí. Y hay veces que digo, ay, Dios mío, por favor, siempre negro, que no es un duro. Tira un pouco por aí, polo traxe tradicional, o de gala, que era negro, a pedrería era toda en negro, bueno, podía, dependendo da zona, era de distinto cor o que era a pedrería. Leva por encima como un mantón que simulando un dengue galego, con flecos, con bordados, leva un mogollón de pedrería bordado e bordados ao aire, encaixes de camariñas. E todo a man, claro, porque un bordado e unha pedrería, esto ten que ir a man. Gusta a mí máis un bordado que un tonto un lápiz. Vivi, vouche preguntar, xa sabes polo que, así que vai pensando. No, porque sabes lo que pasa. Sí, sí, no, sí. Aquí ya no es cuestión de preguntar. Pois dame un rango de prezo no que ti penses que pode estar. De precio, pues esta se sube más. No sé si irme muy arriba o muy abajo, me voy a quedar en medio. 2.500, 3.000. 2.500, 3.000. Bueno, vámonos a ver. Orixe Nocturna é elegancia, tradición e vanguarda. Destaca a súa fermosa chaqueta negra, unha peza que rende homenaxe á tradición do traxe partindo do acibeche, o bordado ao aire e o encaixe de camariñas, e que acada un prezo de 1.200 euros. Este conxunto escuro fará destacar a túa figura entre a multitude. Orixe Nocturna ten un prezo final de 1.500 euros. En total son 1.500. Gracias por valorarme. Teño que tirar máis, facer millores cuentas. El encaje, más los flecos, más el... Creo que me quedei corto. É que eu creo que bueno, en horas de traballo pouco non che tivo que levar. No. Hai que ser humildes tamén. Non está valorado este sector. O sea, a xente pensa que metes a prenda nunha máquina e esa sale directamente feita e non ve as horas de traballo que hai por detrás. Claro, no sé valorar exactamente cuánto es. Por ejemplo, a mí una de las cosas que me parece buena de Chanel que hizo es recuperar las bordadoras de la Sage. Eran unos talleres que había en París y la gente se acostumbró a irse a China o a la India que te bordaran, que te bordan a máquina y es muy barato, y se recuperó esa costura gracias a Carla Garfel, que en gloria esté. Entonces, pues me parecía que era un trabajo donde había muchos elementos y eso no sé valorarlo porque no estoy... No bueno, trabajo... de feito sí sabes valorarlo, porque ti valoráchelo, efectivamente valoráchelo a alza, valoraches o traballo tradicional o traballo artesán. Pues me parece que está muy bien de precio. Gracias. Pois vemos ese vídeo completo, xa aí vemos así todos os detalles deste traxe.
Hola, Jorge. Hola. Bueno, ¿sabes que necesito un traje de gala para Viviana Fernández? O que pasa é que eu esperaba toparme contigo en Viana. Pues viña hasta aquí, como me chamaches, digo, pues nada, vamos A Santiago. E xa vexo aquí algunha mostra, pero esto que me tes preparado? Estos son parte de a última colección, entonces, pois, para que vayas vendo uns ápices do que pode levar Viviana. Última colección, gústame. Témolo por aquí, podémolo ver, ¿no? Sí, podemos ver. Sí, quero verlo. Sí, hombre. Esta noite hai un espello onde se proxecta a lúa. Pois empecé no 2014, empecé a facer, en vez de diseños, disfraces, e a raíz de aí empecé co tema de traballar pois, texidos e todo eso, entonces ao final metíme en clases de costura, donde unha costureira do meu pueblo, e a partir de aí pois, empecé co tema de patronaje, de corte, confección, e hasta ahora. Espello onde se proxecta a lúa. Sempre me definín por un mundo máis barroco, pero ao final tírame máis o traxe tradicional gallego, respetando sempre o que é o traxe, pero reinterpretando, facendo versións distintas do que é un traxe do tradicional. Unha reinterpretación de un traxe de gala, todo color negro, en vez de facer un vestido que é o típico que se suele levar a unha alfombra roja ou tal, pois eu quixen facer un traxe, en plan pantalón e chaqueta. O dengue vai bordado con bordados ao aire, de aplicacións de encaixe, aplicacións de pedrería, un pouco que é o meu sello. Despois leva tamén uns flecos que é o que lle dá ese movimiento. E o pantalón é de tiro alto para así estilizar a Viviana, que é o que creo que é o que máis lle favorece. É pata de elefante, bueno, un palazo, como lle queiras chamar. E despois leva como un fajín, a cual leva 3 ferreñas, e as 3 ferreñas pues, simbolizan un pouco pois, as tanxugueiras, porque son que me deron como a visibilidade que teño hoxe en día. Cando foi o do Benidorm Fest, que me chamaron tanxugueiras para facer o Benidorm Fest e os seus diseños, pois foi aí tamén un pouco a raíz de que me engalanase máis o que é o tema do mundo tradicional gallego. La que o noso tamén está conformado por influencias que veñen do exterior, como en todas as culturas, me parece moi interesante volver ao local, sobre todo porque son pezas e os materiais cos que se construen moi inteligentes e que funcionan. En todas as prendas populares funcionan e eu creo que tamén se bebe un pouco de eso, e a veces é por facer tamén unha pequena seña de diferenciación. Eu creo que lle pode gustar porque é distinto ao que se suele ver en cualquier alfombra vermella. É un pantalón que sempre estiliza máis que igual un vestido, a chaquetilla dalle outro rollo e outro movimiento que é a hora de pois, tomar fotos e demais. Entonces, pois, faríame un gran orgullo pois, que levásemos algo tradicional a unha alfombra roja.